Hoxe é o último día da Conferencia dos Océanos e temos que levarnos para casa as mensaxes fundamentales. Unha delas, que se repetiu todo o tempo, é que é o momento de actuar, hai que pasar a acción, non podemos seguir falando do océano, sabemos cales poden ser as solucións, coñecemos relativamente ben a situación e temos cada un no ámbito no que estamos traballando ou facendo, actuar. Eu, en particular, asistín ás sesións relacionadas ca acuicultura e en todas elas o que se fala é o desenvolvemento da acuicultura ten que ser de outro xeito, ten que ter en conta o entorno, e o entorno inclúe o cambio climático, a polución, etc., a situación na que temos, e incluir tamén a xente, as comunidades, etc. Dentro deso, particularmente, como eu traballo en macroalgas, pois houve sesións específicas de macroalgas, hai algo que se está en marcha que se chama The Seaweed Revolution, a revolución das macroalgas, porque as macroalgas están relacionadas coa obtención, con acadar moitos dos obxectivos de desenvolvemento sostible. Casi podemos poñer unha cruz en todos, producir alimentos, captar CO2, reducir a polución, etc., servir as economías locais, favorecer un traballo xusto, etc., etc., etc. E con isto corto. Está ben, non sei se un pouco...